Ola, chámame Samuel Grela Joana e neste pequeno vídeo vouvos a falar do libro Soños de fútbol en Bangui, de Yves Pinguili, e vouvos a falar un pouco tamén do seu autor. Yves Pinguili naceu o 5 de abril de 1944 en Brest, Francia, polo tanto ten 77 anos. É fillo dun obreiro metalúrxico. Nun principio tiña a intención de desempeñar o mesmo traballo que seu pai, e empezou a aprender aos 14 anos dese traballo. Logo descubriu a poesía e decidiu converterse en escritor. Aos 16 anos embarcouse como novato nun cargueiro e navegaría arredor de todo o mundo durante varios anos. Regresou a Francia, onde se casou e realizou as súas primeiras publicacións e traballou varios anos en bibliotecas. Ao longo da súa carreira escribiu 40 libros, aproximadamente, varios deles sobre o continente africano. O libro Soños de fútbol en Bangui vai dun neno chamado Zánjoa, que vive en Bangui, unha cidade en África. A Zánjoa gústalle moito o fútbol e é moi bo. Un día, un home chamado Jou Coulibaly viuno xogar un partido e, como era tan bo, foi falar con el. Que favor lle faría Jou a Zánjoa para que conseguira ser profesional? Este libro a min gustoume moito, porque trata sobre o fútbol, un tema que me interesa, e mostra un exemplo de superación pola parte de Zánjoa, xa que conseguiu saír da complicada situación na que estaba.